convencer, de resistir a toda vida costanosa, se pudiera convencer a todo aquel que mal vivirá. Loitaría sen temor a arder nas vidas das rolladas, sen temor a perder os cravos que sustentan a fe nun Deus ao que enganar, e a loita de clase triunfará. Se pudiera topar a todo aquel que mal vivirá, a todo aquel que algún día, a todo aquel que algún día loitaría sen temor a arder nas vidas das rolladas, sen temor a perder os cravos que sustentan a fe nun Deus ao que enganar, e a loita de clase triunfará. Se despertar al adolecer, que esta nova vida mata, se esperara aumentar, sería